Sí, bueno, sale barato aquí defender os asesinos. Sale muy barato, si pertenece ao Partido Popular. O debate que se pecha en cada punto. Estamos a falar de outra cuestión que, por lo tanto, pido que se pide o que acaba de dizer. Pois, céntrome na moción. As cousas non pasan porque sí. Traíamos ao pleno pasado unha interpelación sobre o ferrocarril. E decimos que as cousas non pasan porque sí, porque non é a fatalidade que se fai que se pechen as estacións de tren, que se reduzan as frecuencias, que se peoren os servicios de ferrocarril, porque nós creemos que se isto acontece é porque se aposta, é porque se apostou neste país por un modelo baseado no transporte individual por estrada frente ao ferrocarril, é porque se apostou polas conexións con Madrid frente á vertebración do país unindo cidades e vilas, porque se apostou polo modelo elitista da alta velocidade que deu a máis negocio ás constructoras frente á aposta por un modelo máis social de ferrocarril, o ferrocarril que dá servicio á maioría. Tamén porque se está a facer dende o Partido Popular o traballo suxo antes de privatizar as líneas de ferrocarril. Estánse reducindo as líneas que, según a ortodoxia capitalista, non son rentables, reducirase persoal para despois deixado na man das empresas, para a xestión privada, que, como vemos, en países como Gran Bretaña, mellora moito o servicio, mellora moito a seguridade ferroviaria. Para nós, o transporte, que é unha das principais responsables do consumo enerxético e dos gases de efecto invernadero, é dos maiores responsables da actual crise ecolóxica. Normalmente non nos damos conta da súa importancia e da dimensión do problema que provocan. As consecuencias para nós non só son ambientais, efecto invernadero, contaminación acústica, atmosférica, no chan, senón tamén sociais e mesmo culturais. O ferrocarril é o transporte colectivo con menor impacto ambiental sobre o territorio, con menos emisións contaminantes e menos consumo enerxético, e ten a maior capacidade de transporte. Neste contexto, que camiñamos hacia un mundo onde os combustibles fósiles cada vez serán máis caros e máis escasos, é fundamental para articular o país. Se unha persona viaxa en tren, consume de 3 a 10 veces menos litros equivalentes de gasolina por kilómetro que se viaxe en coche, etc. Un tren transporta un número de pasaxeiros con unha autoestrada de 6 carrís. Por lo tanto, estes feitos incontestados demostran que o ferrocarril convencional é o transporte do futuro se queremos que o futuro sexa ambientalmente respetuoso. No noso país, os camiños de ferro ficaron un estado de abandono lamentable como consecuencia de un modelo e dunha campaña consciente, prolongada, baseada en deixar deteriorarse as líneas. Na obsolescencia do material rodado, no recorte dos servicios e o peche das líneas coa excusa da falta de usuarios, provocada precisamente por esa mesma dinámica, círculo vicioso do que falábamos hai dúas semanas. En moitos casos alegouse a falta de demanda para reducir e suprimir servicios e asinaronse convenios coa Xunta para subvencionar líneas deficitarias. Cando estas son deficitarias porque a súa oferta non é competitiva, ni en horarios, ni en frecuencias, ni en calidade. Resulta moi doado desmontar esta falacia. Como decíamos hai dúas semanas, a liña Ferrol a Coruña ofrece no tren 6 frecuencias diarias, mentres que o autobús ofrece 30 frecuencias diarias. Por lo tanto, sí que hai demanda, só que a oferta de ferrocarril é insuficiente para que a xente opte por este medio de transporte. Se a liña Coruña-Vigo mantén unha alta ocupación de usuarios, é porque tamén se dota dun mínimo de calidade, de tempos, de frecuencias, etc. Por eso funciona, non ao revés. Tamén é curioso que neste país, despois de tantos anos, prácticamente non teñamos vías electrificadas, ou seja, unha minoría, nun país que é excedente na producción de electricidade. Hai carencias importantísimas en Galicia, as conexións
entre provincias, entre cabeceiras de comarca, cidades, capitales de provincia, etc. Eso é unha eiva derivada da falta de interés en potenciar este tipo de transporte. Non existe cercanías en Galicia. Hai unhas áreas como Vigo-Pontevedra e a Coruña-Ferrol con 600.000 habitantes aproximadamente cada unha. En Murcia, San Sebastián, Santander, etc., con menos poboación, teñen tren de cercanías funcionando con frecuencias, con precios sociais, etc. En definitiva, para nós, unha panorámica desalentadora a que hai que engadir a obsesión dos nosos políticos de conectar con Madrid, con alta velocidade. Eso foi unha constante nesta política. Nos optamos por outro modelo. Tamén creemos importante que Galicia conte con competencias para revertir esta situación, porque as políticas deseñadas dende Madrid en materia de infraestructuras marxinaron o noso país e temos que ter políticas propias. O criterio utilizado polo Partido Popular para definir a supresión de estacións de tren ou de servicios, criterios economicistas e simplistas, e ainda encima economicistas, no mal sentido da palabra, que non teñen en conta todos os criterios que deberían de ter en conta, pois nos conduce nada máis que a un escenario, o escenario do progresivo peche daquelas liñas que economicamente non sexan rentables. E para nós eso é un engaño, porque non se ten en conta os custes que supone un rural abandonado, que se abandona cada vez máis porque se pechan servicios como, por exemplo, o do ferrocarril, non se teñen en conta os custos derivados da contaminación aos que hai que facer frente, non se teñen en conta os custes que hai, os sobrecustes que esta política trae na inversión en estradas. Por lo tanto, si partimos do criterio de eficiencia económica a curto prazo, o resultado vai ser sempre o mesmo. Cada vez se pecharán máis estacións no rural, cada vez se pechará máis estacións e servicios no interior de Galicia. Nos falamos dun ferrocarril moderno, integrado nun sistema de transporte cohesionado multimodal, imbricado nunha planificación ordenada de vertebración do territorio, onde a necesidade de desplazarse vexe ser reducida. Compre elaborar un plan específico que incremente os investimentos en ferrocarril convencional. É urxente actualizar e construir líneas transversais que precisa o mallado da rede básica en Galicia e facilitar a partir da conexión con redes da Cornisa Cantábrica e o norte de Portugal. En definitiva, cambiar o modelo, porque é un modelo para unhas élites, un modelo para o negocio das constructoras, e nos cremos que hai que apostar polo modelo social mirando cara ao futuro, un futuro de escasez de combustibles fósiles. Non vamos entrar en guerras de cifras de canto se reduce e canto non. A cuestión é que progresivamente se están reducindo servicios de ferrocarril que afectan principalmente ao rural. Se o Partido Popular afirma directamente que a súa política consiste en baleirar o rural, pois que o diga claramente. Pero se non, que nos conteste como se vai a frenar esa dinámica de despoboamento do interior de Galicia si se sigue o criterio economicista da rentabilidade a curto prazo. Non son rentables as estacións de tren, pero que tampouco son rentables as oficinas de correos, tampouco son rentables as oficinas bancarias. Cada vez hai menos nenos nos comedores e todo isto sigue alimentando esta espiral destructiva. Por lo tanto, para cambiar, a pregunta que hai que facerse non é se hoxe estes servicios son rentables economicamente. A pregunta que hai que facerse é se é posible un rural poboado sin estes servicios e se estas líneas foran rentables, se se lle diran as condicións óptimas en frecuencias, tempos e calidades. Moitas gracias. Moitas gracias.